Que tal? Moi boa noite, un saúdo da televisión local. Comparecemos como cada noite a esta hora para contarvos a actualidade local. E hoxe comenzamos falando dunha inminente cita importante, a Feira do Grelo. Dela falábamos, ademais, coa concelleira de Turismo, con Elena López. Benvidos e benvidas a este espazo que principiamos con esta información. A Feira do Grelo das Pontes abondalle co seu nome os seus 45 anos de prestixio para promocionarse. Non precisa de grandes artificios, xa que a calidade deste produto e a infinidade de actividades complementarias que cada ano organiza o Concello das Pontes ao seu redor son garantía suficiente para que visitantes e curiosos aposten pola nosa vila para desfrutar do sábado e do domingo de Entroido. Camiño do medio século de vida, xa é complicado sorprender, pero dende os departamentos de Turismo e Cultura volverán darlle unha volta máis a oferta de actividades dos días 13 e 14 de febreiro, e que vai máis aló de tomar un sabroso cocido, mercar unha amada de grelos ou visitar a Freixoeira e os postos de artesanía galega, porque tal e como apuntou a dir Elena López, a Feira do Grelo é o expositor perfecto para ensalzar o sector primario local, as súas bondades e o seu papel na economía das Pontes. É unha feira cultural e gastronómica, entonces esa importancia da cultura na nosa mesa hai que trasladalo tamén pois ao acompañamento da feira en actividades. Sí que é certo que hai outras feiras do Grelo, pero como ben dis tú, vender o produto e comer e compartir unha mesa, non, os veciños, as veciñas dese lugar e da contorna. Non, sí que se vai un poquinho máis alá e se intenta vestir a feira con actividades. Moitas veces tamén é por facer esa divulgación da importancia do sector primario. Nestes últimos anos o que queremos trasladar dende o Concello é que non é xente que ven aí e vende un produto simplemente. Detrás desas persoas hai moitísimo traballo, hai cuidado do territorio, hai promoción de produtos locais e da economía local que hai que trasladar aos consumidores. Ao final, estas feiras teñen que valer de escaparate para as persoas produtoras dos alimentos, pero tamén para facer ver que é unha economía que xenera moitísimo e moito máis que pode xerar. Queremos dar a coñecer tamén a xente nova, a emprendedores que queiran iniciarse no mundo tamén da agricultura, da gandeiría, pois que hai unha oportunidade moi grande no noso Concello, porque o Concello das Pontes, bueno, é industrial e vai seguir sendo industrial, pero tamén somos o concello máis grande, máis extenso da provincia da Coruña e temos un territorio maravilloso que pode producir moito máis alá diso. É que esta cita, xunto con outras xa clásicas do calendario como a Feira de Fungos ou a do Queixo e do Mel, son fundamentais para dar o valor que merece a agricultura e a gandeiría local, os produtos da terra, os artesáns, que con este tipo de eventos logran esa merecida exposición pública. Un reclamo que tamén repercute en outros sectores, como a hostalería ou o comercio, e que en verbas da concelleira é preciso respaldar dende as administracións locais. Os eventos que se fan, e sobre todo isto, a Feira do Grelo, do Mel e do Queixo, a Feira de Fungos, atrae moitísima xente, non só ese día concreto da feira, tamén os días previos ou despois, pois sí que se palpa e vese na prensa e a xente fala, é a época dos cogumelos nas Pontes, vamos ás Pontes que hai cogumelos, vamos ao Grelo cocido, onde comer un cocido? Outro día facíame un comentario dunha señora que decía, oye, temos que ir ás Pontes, que seguro que dan cocido, que ali ten que estar moi bo cocido. Porque sonalles, e nunca viñera a Feira do Grelo, pero sonalles que hai unha Feira do Grelo que cumple a 45 edición este ano, pois ten que estar moi bo cocido. Pois claro, eso todo atrae moita xente, dinamiza non só o sector da hostelería, sino que todo o que se beneficia ao redor do sector servizos do Concello. Con respecto ao que nos agarda para a fin de semana o 13 e 14 de febreiro, xa nestes días tivemos algúns avances, cunha nova edición do certame de cestas ou o regreso da Freixoeira Municipal e da exposición da Federación Galega de Razas Autóctonas Boaga. Tamén haberá lugar para os artesáns da madeira, o coiro ou a xoiería, para produtores non só de grelos, senón tamén de produtos como queixos, embutidos ou mel, e a tradicional degustación de cocido no patio de Santa María. A semade contaremos coa música da rondalla Troianos de Compostela, con pasarrúas de grupos tradicionais da localidade e ata unha degustación de petiscos con razas autóctonas a cargo de Antonio Díaz. Motivos suficientes para que, aínda que chova, nos animamos a sair da casa, tal e como apunta Elena López. É cuestión de que a xente saia da casa estes días, que aprenda para dar valor ao que realmente temos. Dende as administracións locais, neste caso dende o Concello, eu penso que temos que ser un escaparate para toda esa xente que traballa e que ten un produto maravilloso polo traballo que fan no día a día, e moitas veces topan coa administración para poñer en marcha, sobre todo emprendedores que nos veñen a consultar,
é complicado hoxe en día con toda a burocracia que hai, entonces temos que ser facilitadores dende as administracións de todo o traballo e que menos que ter un bo escaparate, como é a Feira do Grelo neste caso, para que vendan e darse a coñecer. Con este cartel de actividades de seguro que un entroido máis ás Pontes volve ser un dos puntos de Galicia máis visitados, non só pola boa gastronomía, senón tamén porque a diversión para o sábado e domingo de entroido está máis que garantida, aínda que sexa baixo un paraugas. E falamos agora dunha científica senlleira que é daqui das Pontes, María de la Fuente, vai ser unha das imaxes da campaña IGI da Xunta. A científica María de la Fuente vai ser unha das 5 facianas protagonistas da nova campaña nos medios e en redes impulsada da Xunta de Galicia para dar visibilidade ao talento dos profesionais dedicados a I+G+I, a ciencia e a innovación realizados en Galicia. A pontesa, actual directora executiva e cofundadora de Diversa Technologies, dependente do Instituto de Investigación Sanitaria Santiago de Compostela e do Servizo Galego de Saúde, vai exercer como representante da capacidade da I+G+I de transferir coñecemento á sociedade, grazas a unha experiencia de máis de 20 anos e a súa gran labor na aplicación da nanotecnoloxía no ámbito biomédico para aportar solucións clínicas non cubertas e que dan lugar a unha medicina máis específica, personalizada, adaptada a cada caso. De la Fuente compartirá protagonismo con diferentes profesionais de sectores como o software científico, a farmacoloxía, as tecnoloxías de información e comunicación, a conectividade, a inteligencia artificial e a ciberseguridade, a electrónica ou a ciencia de polímeros. De feito, coa científica pontesa tamén poderemos ver o investigador Jaime Martín, adicado á electrónica orgánica, a catedrática de farmacoloxía Mabel Loza, o director executivo do Centro Tecnolóxico Gradiant Luis Pérez e o director do Centro de Investigación Empresarial Masterlab Pablo Álvarez. Todos aqueles que teñan vehículos agrícolas que teñen que pasar a ITV teñen a posibilidade de facelo aquí en As Pontes, porque xa temos nova data. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Vehículos regresa nuns días a nosa vila. Nesta ocasión será da man da ITV para motocicletas e tamén para vehículos agrícolas. A primeira estará o luns que ven na nosa vila, carón do circuito de velocidade municipal entre as 9 e a 1:30 e dende as 3:15 e ata 6 da tarde. E para solicitar cita previa, abonda con acceder á web sicitv.com ou ben no teléfono 902 90 50 54. Mesmo mecanismo de cita previa poderemos realizar se o que nos interesa é pasar a ITV, pero a un vehículo agrícola. Neste caso, a Unidade Móvil estará 3 días nas Pontes, no aparcadoiro disuasorio do Centro de Interpretación da Mina. Serán nas xornadas do luns, martes e mércores da vindeira semana, entre as 9 e 1:30 da tarde e de 3:15 a 6. E para solicitar a nosa cita, abonda con telefonar o 902 90 50 54 ou acceder á web sicitv.com, onde poderemos escoller día e hora para a nosa revisión. Dejarme solo, así escrito a propósito, unha boa pista do que nos toparemos no espectáculo de monólogos do venres día 13. A fronte do elenco está un veciño e amigo noso, Juan Anillo. O humor regresa o vindeiro día 13 ao escenario do Auditorio Municipal Alobi e vai ser da man dun dos últimos espectáculos dun veciño da nosa vila. Falamos de Juan Anillo, que será un dos 4 monologuistas que a vindeira semana vai nos facer rir a gargalladas grazas a Dejarme solo. Un espectáculo con 4 cómicos de altura e que servirá para abrir a programación de Entroido. Anillo lidera un reparto de grandes actores e actrices como a televisiva Virginia Riezu, a Drac Dolly e o coñecido humorista e guionista Javier Traba, que pasarán por As Pontes cos seus particulares chistes e anécdotas nunha función do máis entretida, moi semellantes espectáculos típicos do Clube da Comedia, onde monólogos e improvisación irán da man para darlle unha volta á actualidade e a temas cotiás do noso día a día. A representación botará a andar ás 8:30 da tarde e as entradas xa se poden mercar na web aspontes.sacatoentrada.es ou na billeteira do Alobi dende as 7:30 da tarde e ata o inicio do espectáculo. Nova cita cunha biblioteca que segue moi activa. Desta vez ofrécenos para a vindeira semana xa o luns un obradoiro de lettering. A Biblioteca Ribera Rouco vai acoller o luns que ven unha interesante actividade neste caso que chega ás Pontes grazas ao programa creativo de animación á lectura e desenvolvemento de habilidades de escritura impulsado pola Biblioteca da Deputación da Coruña. Falamos dun obradoiro de lettering co que as persoas participantes se van poder adentrar no mundo do trazado de fermosos tipos de escritura mediante a técnica do brush pen, usando rotuladores de cores cunha punta semellante a dun pincel. A xornada está destinada a mozos e mozas de entre 12 e 16 anos e será gratuita. Impartirase en horario de 6:30 a 9 da noite, nas dependencias da propia biblioteca da man de Belén Lamela Méndez, Nacu, unha deseñadora gráfica da Coruña cunha dilatada experiencia no mundo da caligrafía. As prazas son limitadas, polo que precisa anotarse con anterioridade no teléfono 981 102 562.
Imos xa adiantando o que será a cartelera esta fin de semana. En As Pontes temos cartelera todas as fins de semana e tamén teremos cine con dobre cita. A fin de semana volve ser unha moi boa oportunidade para desfrutar do mellor cine na Sala da Casa do Peso e da man dun dos filmes máis interesantes da tempada e por riba con maior repercusión e premios ás súas costas, porque o sábado e o domingo poderemos desfrutar de Hamlet, a historia de Agnes, a esposa de William Shakespeare e o seu día a día ao lado do dramaturgo inglés e de como afrontou a perda do seu fillo Hamlet, que derivaría neste caso como punto de partida a traxedia de Hamlet. A William Shakespeare. No soy diestro en la espera. Las mujeres de mi familia vemos cosas. ¿Qué es lo que ves? Veo un paisaje, océanos. Son mellizos, hija. Tierras inexploradas. ¿A ti qué te gustaría hacer? Quiero ser uno de los actores de padre. ¿Serás valiente? Sí. ¿Serás valiente? Sí. ¿Cuándo nos encontraremos de nuevo las tres? El corazón de nuestros hijos late. Ellos sonríen, juegan. Pero no debemos olvidar. Mamá. Que pueden dejarnos. Mamá. Hijo mío. No vive. Deberías volver a Londres. Es el hogar de tu cabeza. Es más real para ti que cualquier otro sitio. Aún siendo yo medianamente honesto otra vez. ¿No quieres saber de qué habla? ¿El qué? La obra. ¿Qué hago ahora? Mantén el corazón abierto. Mira. Morir. Dormir. 8 nominacións aos premios Óscar, entre eles mellor película, dirección, banda sonora, a original ou mellor actriz principal, e 2 Globos de Ouro, a mellor drama e mellor actriz para Jessie Buckley, avalan esta producción dirixida por Chloe Zhao e que poderemos desfrutar o sábado ás 7:30 ás 10 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. E para os máis pequenos temos a Leyenda de Oki, un filme fantástico de aventuras con facturación estadounidense, onde unha nena de nome Yuri descobra unha cría de Oki abandonada e a que axudará a atopar a súa familia. No voy a hacerte daño. No eres como dicen. Yuri, ¿qué estás haciendo? Lo llevo con los suyos. ¡La han secuestrado! ¡En marcha! ¿Tienes hambre? Os harán pedazos. No son nuestras mascotas. Es mi amigo. ¡Yuri! ¡Voy a por ti! No te separes de mí. Elena Zengel, Willem Dafoe e Emily Watson encabezan o reparto desta historia fantástica que se vai proxectar o sábado e o domingo ás 5 da tarde, como sempre con entradas xa a venda na web aspontes.sacatoentrada.es ou na billetera da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada pase. Confía en mí. E seguimos con máis actividades tamén dentro dunha asociación tamén moi activa, son Puntadas con Agarimo. A Asociación Puntadas con Agarimo vai retomar esta fin de semana as súas actividades formativas. Desta vez será da man dun obradoiro de tecido circular do que o domingo se vai encargar a experta Ana Conde. O obradoiro con agullas circulares servirá como introducción a esta modalidade de tecido aprendendo os puntos básicos que se poderán empregar en novas creacións e o éxito foi tal que ademais da sesión de mañá de 10 a 1 da tarde tivose que habilitar un segundo grupo entre as 4 e as 7 e para o que quedan aínda algunhas vacantes. Así as persoas interesadas poden anotarse no 658 961505. Ali coñecerán o prezo do taller, que tamén inclúe material e merenda, e que se vai desenvolver no seu local da Rúa Narón. Mesmo teléfono tamén para participar na súa xuntanza laneira do día 22, neste caso no local social de Vincallo, na Calda Velaíña. Ali novamente será posible tomar parte nunha sesión na que cada quen levará o seu traballo e poderá compartir consellos e técnicas co resto de integrantes do colectivo. A xuntanza vai se desenvolver entre as 4 e as 7
da tarde, como apuntábamos no local social Vincallo, e para anotarse abonda con telefonar ao 654 96 1505. Foi todo por hoxe, foi todo por este martes, mañá é mércores, mañá teremos máis cousas que contarche e mañá queremos contarches a ti. A cita aquí, na televisión local de As Pontes. Deica mañá, grazas, boa noite e bo descanso.